Máis dun cento de músicos subiránse ao escenario este sábado no Pazo de Goiáns no marco do Festival de Bandas de Música. Ademais dos veteranos participarán uns 30 alumnos da Escola de Música. Temos un grupo así de WhatsApp donde creo que hai uns 70 ou 80 membros de exalumnos da banda de música, dos cales, bueno, pois sobre uns 30, 40 máis ou menos se animaron a participar agora nesta xuntanza e donde vamos a xuntar a todos os nenos pequenos que temos na Escola de Música. Metemos tamén formato orquesta con violín e violonchelo, temos sobre uns 30 nenos que van a tocar con eles tamén e a idea pois é un pouco pois eso, intentar xuntalos pois periódicamente, pois un par de veces ao ano e a ver se conseguimos animar a todos estes veteranos a que se queden pois a participar con nós tamén nestas cousiñas. Como convidada asistirá a banda municipal da localidade toledana de Lleles, fundada polo boirense Gustavo Romero. Vamos a traer como invitada a banda municipal de Lleles, de Toledo, que ten unha peculiaridade, algo que para nós ten certa emotividade, porque foi creada por un ex-membro da banda municipal de Boiro, por un membro destes veteranos que formamos parte desa banda, como é Gustavo Romero, meu primo, que cando estuvo na súa etapa de profesor por Toledo, pois tuvo a ben empezar a iniciar ese xermen da música ali nese pequeno concello de Lleles e bueno, pois agora pois temos moita ledicia de poder contar con eles, unha banda que xa foi creada pois alá polo 2004 e que agora pois dá gusto ver o número de participantes que ten e toda a traxectoria que foi cosechando con concertos incluso a nivel internacional. O encontro, que acada xa a súa 15ª edición, ten por obxectivo xuntar antigos membros da banda de Boiro que levaba sen apenas actividade dende o ano 2020. Que nos fai moita ilusión retomalo porque a verdad que a banda de música de Boiro estaba aí un pouco parada e porque, bueno, as persoas medran, teñen a súa vida e era moi difícil que isto continuara, pero vemos que hai unha posibilidade. Hai 2 anos hubo un homenaxe a un dos mestres da escola, o creador da Escola de Música de Boiro, e dende aí os membros surdiu ese pequeno ansia de, polo menos, 1 ou 2 veces ao ano, intentar recuperar o que foi a banda de música.